Estes 9 anos nesta magnífica escola foron os mellores do mundo. De verdade que daría todo por estar máis tempo cos meus compañeiros de clase. Tivemos as mellores profes do mundo e de verdade me dá moita pena marchar por instituto. Moitas grazas a todas os profes e compañeiros que estivemos nestes bons e malos momentos, nas caídas e nas subidas da vida. Moitas grazas por todo, por ensinarnos a respetarnos e ser mellores. A continuación, imos representar unha obra de teatro. Esperamos que vos guste moito. Un aplauso para todos eles. Bos días. Póñanse de todos que estaban sentados e senten os que estaban de pé. A ver, onde quedamos en que 2 más 2 eran 5, non? Señora profesora, non eran 7. Depende, Víctor, depende. Pero a ver, agora que estades todos atentos e atentas, vou vos facer unhas preguntas. A ver, Mateo, dime 2 pronomes. Quen? Eu? Moi ben, sí señor, 2 pronomes. Agora ti, Hugo, dime unha palabra que empece por X. Hoxe. Oxe, non vai ser mañá. Non, señora, digo que hoxe é xoves e empeza por X. Oxe é venres, pero bueno, valerá. Pero, Mar, que faz? Por que estás dando É que non o entendo. Que coi non entendes? Que todo xunto se escriba separado e separado todo xunto. Deixa, Mar, que che vai espetar a cabeza. Pensa noutra cosa. A ver, Víctor, se teño 2 sandías nunha man e unha noutra, que teño? Unha máis enorme, profesora. Profe, que dura tes, Ainara? Onde escríbese con H? Non, Ainara, non. E hoxe? Oxe sí, Ainara, oxe sí. E como pode cambiar dun día para outro? Eu non entendo nada. Que tropa, señor, que tropa. Perdón que interrumpa, señora profesora, pero quería saber se pudo contarme un fillo que é verdade. Non son formas educadas en entrar nunha clase, pero ben, que lle conta o seu fillo? Que vostede lle fai unhas preguntas moi difíciles e ele non as sabe contestar. Pero que tonterías. Precisamente agora está velles a facer unhas preguntas. Quere comprobalas usted mesmo? Por suposto, pois o llega aquí. A ver, David, contesta, e non te poñas nervioso. Cantas son 2 máis 2? Non ves, papá, que preguntas me fai? Xa pode ver vostede que o seu fillo non me contesta. Ademais, teño que informarlle que copiou de un examen. Copiou de Víctor. E como sabe iso, profesora? Ao mellor foi Víctor o que copiou do meu fillo. Porque Víctor na terceira pregunta puxo: esta non me la sé, e o seu fillo na mesma pregunta contestou: yo tampouco, que lle parece? Que vergonza, fillo, que vergonza me faz pasar. Por testado estarás castigado un mes. Veña, chicos e chicos, calma, que me facedes sudar. Ai. A ver, xa pasou todo. Alma, arroz con S ou con Z? Aquí non sei, profe, pero na miña clase con tomate. Elena, estás comendo un chicle. A papeleira inmediatamente. O chicle tamén o sou eu? A ver, espabilada, temos unha pregunta facilita de literatura. Que describiu Cantares Gallegos? Eu non, profesor, non me castigo, que xa vou agora a papeleira. Non che riña, profe. Elena nunca mentía. Se ela di que non foi, é porque non foi. Ai, Cristina, creo que estou soñando. Por favor, vete a chamar a directora Xulia. Directora! Directora, ven! Que pasou, dona Celia? Case nada. Que lle pregunto a Elena que escribiu Cantares Gallegos e me contesta que ela non foi. E encima ven Cristina e dime que Elena non foi, que ela nunca minte. Que lle parece? Eu tamén coñezo a Elena, e sei que non é mentirosa. Se di que ela non foi, é que non foi. Pero a que escribiu Cantares Gallegos imos a topar de enseguida. Vou chamar a Garda Civil. Bos días, señora profesora. Imos votar logo. Todas as saídas do centro están pechadas. Atraparemos ao que escribiu Cantares Galegos rápidamente. Sí, veña! Por suposto. Bos días, son María, a inspectora de educación. Vin saír unha garda civil de aquí. Que pasou? Mira, que
Estes nenos non saben nada. Por moito que lles fagan preguntas, non saben nada. E encima non saben quen escribiu Cantares Gallegos. Non se preocupe, teña paciencia, menos mal que cheguei eu. A ver, o colexio é Kiko Dinamo, e Cantares Galegos non é un ensuciaparedes para estar escribindo iso polos baños. Cantares Galegos é unha obra magnífica da literatura galega escrita por Calderón de la Barca. Ai, Dios mío,